unha nova presentación do Eido Cultural. Hai pouco presentábamos a programación de verán, do verán cultural do Carballiño e de Ocio. E tamén hai unhos días estábamos pues, coa presentación dun proxecto que se levou a cabo por parte do alumnado do Chamoso Lamas, no que tamén estaban membros de Potiños que colaboraron nese proxecto cinematográfico e fotográfico. E moitos destacaban pois, o que máis impresionou pois, foi ese comezo no mundo da fotografía. Comezo que gracias pois, a moitas iniciativas do colectivo Potiños, moita xente se achegou a este mundo e hoxe continúan, tanto no eido da formación, que o suelen facer pois, con regularidade, como neste caso, estas novedades que presentan, que se leva feito pois, desde hai poucos anos, pero que cada vez hai máis participación, pois, como é o concurso fotográfico, seguramente pois, tamén axude a estimular un poquinho a toda esa xente que comezou e que se quedou enganchada a fotografía, que hoxe no Carballiño impresionante a cantidad de rapaces e rapazas, non tan rapaces, que